Hoy te pregunto cuántas veces pagaste algo solo para no quedar mal. La presión social puede llevarnos a gastar más de lo que queremos. Pero, ¿qué tal si te dijera que podemos liberarnos de esa culpa? Es posible disfrutar de nuestra vida social sin comprometer nuestras finanzas. Conociendo el low budgeting, aprendemos a gestionar nuestro dinero y decir no sin sentir culpa ni ansiedad ante los demás. El low budgeting no solo es un concepto, es una forma de vivir consciente. Te ayuda a priorizar tus deseos sin afectar tus metas. Pensa en eso: al poner tus finanzas primero, serás capaz de disfrutar momentos valiosos sin el peso de preocupaciones económicas. Hoy analicemos cómo aplicar esta mentalidad en nuestro día a día para optimizar nuestras finanzas. Vamos a empezar. Vamos a considerar la importancia de definir un orçamento claro. Eso nos permite saber exactamente dónde estamos financeiramente. Muitos evitan falar sobre dinheiro, mas a honestidade é acentuada fundamental. Precisamos quebrar ese tabú. Pensa niso: a comunicación sobre finanzas nos ajuda a alinear expectativas e evitar malentendidos. Vamos a aplicar o low budgeting. Que tal compartilhar seu orçamento con amigos próximos? Iso promove unha cultura de apoio. Ao vermos os desafios financeiros de outros, nos sentimos menos sozinhos. A verdade é acentuada que ese apoio pode nos motivar a manter nosos objetivos financeiros en mente. Defina seus objetivos financeiros claros. Pode ser economizar para unha viaje ou quitar dívidas. Agora, considere unha abordaje de longo prazo. Pequenos hábitos geran grandes resultados. Vamos a observar juntos o que estamos facendo hoxe que nos aproxima dos nosos objetivos. Testar novos hábitos financeiros debe ser parte da nosa rotina diaria, o que você pode experimentar. Lémbrese: o suceso financeiro é acentuada unha maratona, non unha corrida. Vamos pasear noso progreso. Por tanto, aplique esa mentalidade en seu día a día e observe as mudanzas positivas. Agora, vamos refletir sobre a culpa que sentimos ao dicer non a convites e gastos desnecesarios. Vamos ser claros: non precisamos disso. Muitas veces, o medo de decepcionar ou o FOMO nos impede de cuidar do noso dineiro. Vamos tentar mudar iso. A verdade é acentuada que dicer non pode ser un ato de coraje. É acentuada unha escola por súa liberdade financeira. Lémbrese: súas finanzas sao prioridade. Você non precisa justificar cada decisión. Seja firme. Vamos a analizar un exemplo práctico. Imagine que você foi convidado para un evento caro, mas seu orçamento está apertado. Se você decidir non ir, iso non o torna entediante ou pobre. Esa decisión é acentuada sobre priorizar seu futuro. Así, você investe en si mesmo e no que realmente importa, como súas metas e sonos financeiros. Vale a pena lembrar que é acentuada normal enfrentar o FOMO. A maioría de nós já pasou por iso. Contudo, ao invés de deixar iso nos controlar, podemos usalo como motivación para nosas metas. Unha abordaje sólida e acentuada ter un plano. O que você gostaria de alcanzar financeiramente, vamos a escrever iso. Comece con metas pequenas e alcánceas. Cada conquista reforza a súa habilidade e confianza financeira. Como tempo, iso se transforma en un hábito, e hábitos moldan nosa realidade financeira. Cuidar do seu dineiro é acentuada como construir un músculo. Cuanto máis forte ele fica, melhor você se sente. Non debemos ter medo de dizer non e priorizar. Iso é acentuada todo un exercicio de autovalorización. Recorde: liberdade financeira vem de decisões corajosas e pequenas mudanzas na rotina diaria. Vamos a aplicar iso agora. Escola un convite ou gasto desnecesario e diga non esa semana. No lugar diso, dedique ese tempo para revisar súas finanzas ou aprender algo novo. Vamos facer un compromiso: manter esas decisões por 30 días e observar o que acontece. Analice o que você aprendeu, como se sentiu e quais progreso fez. Esa autorreflexão é acentuada poderosa. Entender súa relación como o dineiro nos ajuda a evoluir e a nos tornarmos máis responsáveis. Nunca subestime o impacto de escolas conscientes. Elas son os alicerces da construción de riqueza. Lémbrese: a abundancia vai além do dineiro e acentuada sobre valorizar o que realmente importa na vida. A prosperidade comeza con pequenas decisões diarias, e você é acentuada capaz disso. Comente abaixo o que achou e compartile como você vai aplicar iso en súa vida. Vamos juntos. Agora vamos falar sobre como dizer non pode fortalecer seu orçamento e súa capacidade de investimento. Você já pensou como pequenas decisões impactan súas finanzas no longo prazo? Pense niso. Comece definindo un orçamento mensal. O que se ajusta ao seu estilo de vida e comprometimento con seu futuro. Utilice frases prácticas para recusar convites, reforzando seus objetivos financeiros sen culpa.
Por exemplo, diga hoxe paso, já fechei meu orçamento. Iso mostra clareza nos seus limites. Escola días fixos para socializar e estabeleza limites claros para eses momentos. Que tal propor actividades menos onerosas como un piquenique? Sin voces se diverte e economiza. Cría un fundo de emergencia e acentuada esencial. Esa reserva proporciona seguranza en momentos imprevistos. Pratique a disciplina. Reserve un valor fixo todo mes, mesmo que pequeno. Constancia e acentuada chave. A mentalidade de prosperidade vem de hábitos diarios. Non subestime este poder. Vamos refletir quais hábitos voce pode mudar hoxe, seja creativo e desafiador consigo mesmo. Agora é acentuada a súa vez, teste esas dicas e compartile súas experiencias. Vamos juntos, vamos comezar anotando seus gastos sociais. Esa é acentuada unha ferramenta poderosa para identificar onde seu dineiro vai. Escola dúas frases que vao te ajudar a dicer non. A práctica traz clareza e melora súa relación como dineiro. A presentar planos accesíveis e acentuada crucial. Pense en como adaptar súas saídas e prácticas financeiras. Lembrese de ser nao e acentuada autoconhecimento e protexao. E acentuada un paso rumo a grave construção de riqueza. Após eses 7 días, analice seus resultados. O que funcionou, o que voce pode melorar. Comente abaixo qual hábito voce decidiu implementar. Vamos juntos construir unha mentalidade de prosperidade.